Buenos días, apartamento. Listo para iniciar o día. Salto de tesoira, dalle. 1, 2, 3. Estou vigorizado. ¡Ey! ¡Café carísimo! Son $37. ¡Maravilloso! ¡Maravilloso! ¿Te gustó, Leo, por esta canción? Todo equipo serás feliz. Es maravilloso. Esperade, compañeiros, esperade. Onde estou? Se non quere morrer, acompaña. Dime que é o que pasa. Vostede é de quen fala a profecía. É o especial. É vostede, a persoa máis importante do universo. Non? Sí, son eu. Tranquilos todos, aquí estou eu. Batman! A quen ven vir? Veño ver o teu pandeiro. Ai, meu Deus! Taca, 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 taca. A primeira. Amados mestres construtores, e o señor Negocios pretende acabar co mundo que coñecemos. Aínda hai esperanza. O especial apareceu. Sei o que estades pensando. É a persoa menos cualificada que existe para dirixirnos. E tedes razón. Teñes razón a dicir que era un panoco. Non son o especial. Son un tipo normal e corrente. Atopou a peza mestra. É a persoa máis extraordinaria. Robots, destruídeo! Rompedo, Chan. Arrincadas pezas. Haremos jazz. É un chiste malo. Levadeo á cámara de fundición. O que non tería que haber un pólibo. Hola, mozo. Queres un vaso d'auga? Sí, non me viña mal. Vamos entrar na tua qué? mente. Non creo que tivese un pensamento original na súa vida. Non é certo. Preséntovos o sofá de 2 pisos para que poidan ver a tele xuntos e ser amigos. É a parvada máis grande que oí nunca. Déixame a min. Esa idea é a peor da historia. O Batmóvil. Merda. O reactor invisible.